O mal tempo non foi motivo para deter a festa en Rianxo. Durante a xornada de onte levouse a cabo o Festival das Guadalupeñas, a cal conseguiu reunir a grupos peñeiros para desfrutar dos xogos tradicionais e das actuacións musicais. As festas da Guadalupe en Rianxo non se deteñen. A pesar da choiva que persistiu durante a xornada do día de onte, o espírito festeiro mantívose en pé con moita máis forza. E é que tanto xóvenes como nenos e adultos foron enchendo a praza de Castelao para desfrutar dunha nova edición das Guadalupeñas. Normalmente estamos acostumbrados a que faga algo de mellor tempo, non? Pero bueno, aquí tiramos para diante o que se poida e está salindo bastante ben. A xente está bastante animada a pesar da chuvia e a tirar para diante así como se poida. Así que as expectativas altas e con ganas de festa. Pois mira, este día empezou un pouco gris, por así decirlo, pero creo que non hai nada nin a chuvia que poda facer que este día non sea o mellor día da Guadalupe. Unha gran cantidade de grupos peñeiros comezaron a celebración cos seus xogos tradicionais. A carreira de sacos, o reventaglobos, a silla musical ou o ovo na cucharilla foron algúns dos protagonistas da xornada, combatendo así da mellor forma ao mal tempo. A chuvia non vai poder, o sea, non nos vai a parar. Este é espírito noso, así que viva Rianxo. Así mesmo, a festa seguiu durante o resto do día con todo tipo de actuacións musicais, dende bandas locais até un gran cartel de DJs e os espectáculos das orquestas Unión e Fuerza e Gran Parada. Por ende, Rianxo avanza co seu cartel da Guadalupe, cunha gran serie de actuacións musicais, actividades e espectáculos que serán os encargados de poñer ao público en pé durante os vindeiros días.